And now we come to the thrilling final episode of our radio drama. Old Pete Belden. Off the record. Ai, mima, cos alcaldes estes do cambio, como se parecen entre eles. Iconoclastas. Dende que está Ada Colau en Barcelona, está a catedral chea de andamios. E dende que está Martiño Noriega, a catedral tamén é un monte de andamios. Onte, a pesar de non poder, temos sobre a catedral. A boa xente de Compostela non merece isto, eh? Eles que son tan sinceros sempre, tan sinceros que ás veces doe. Que llo pregunten a Agustín Hernández. Home, claro. Pero de logo non puxemos o guión. Coitadiño. Ao frente do goberno municipal, Martiño Noriega, un home ao que moito lle cambiou a vida. No, últimamente veo más a Feijóo que a mi propia pareja, ¿no? Como dicía Cortázar en Rayuela, Feijóo e Noriega andan sen buscarse, pero sabendo que andan para toparse. E así a vida do alcalde resúmese nun encontro casual con Feijóo Sabíamos que íbamos a pasar por aquí. e recibir unha lavazada de caballero. A que el alcalde de Santiago no es capaz de gestionar su ciudad. Feijóo, Alcalde. lavazada de caballero. Santiago no se merece un alcalde tan malo. Feijóo, Alcalde. lavazada de caballero. Qué calamidad, Dios mío, qué calamidad, qué calamidad. Feijóo, Foi unha xuntanza positiva. caballero. Porque sí, claro, es un alcalde endeble, es un alcalde flojo. E de cando en cando é porque a rutina non é boa, pois a lavazada venden de Madrid. Lo que está haciendo el alcalde de Santiago, que hay mucho postureo y hay poca política. Toma, e así está Martiño Noriega, que xa se lle foron as ganas de todo, que di rock and roll, Rock and roll. e en vez de rock and roll, soa requiem, ou di alegría. Alegría. Esa é a alegría máis depresiva en deixa máis contada. A mediodía, alegría. O único que lle sube a moral é a música. El é un melómano e o seu soño, participar nun programa moi concreto. Todos lo conocéis, ya sabéis cómo es, pero vamos a verlo un poquito más cómo se enfrenta a este Mira quién va. Ole, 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 ole. Que estilazo, Martiño. Oh, oh, oh. Bueno, bueno, espectacular. Eso sí, cando a un lle vai o salseo, ten que estar preparado para todo tipo de críticas. Ha llegado la hora. Yo me siento muy identificada con todo lo que has currado. Tu cadera y tu pecho no pueden estar atrás. De cadera, el cuerpo, no sacar el culo. ¿Eh? É posible. Ai, Dios mío, todos son desgustos. Pero de verdade que a música é o seu, porque de cando en cando emite sons que así todos xuntos poden parecer un pouco obscenos. Pero ben escoitados abarcan xéneros musicais que van dende o soul até outros máis modernos. Fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross. And now we come to the thrilling final episode of our radio drama. Old Pete Belden. Off the record.